E pasamos agora á actividade municipal. O Concello comezou ca execución de varias obras de mellora de asfaltado e abastecemento. Trátase das parroquias da periferia que quedaban sen acometer esas actuacións. Estas obras forman parte do remanente a cargo dos presupostos do 2021. O alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, anunciaba o comezo da execución das obras que xa foron adxudicadas o pasado ano, tamén con cargo aos orzamentos do 2021. Estas obras consisten en melloras no saneamento e no abastecemento e asfaltado, en algunhas zonas no cambio de beirarrúas. Permitirán así acabar co acondicionamento das parroquias periféricas, como a Señorín, Seoane, Veiga e Arco. Aproveitando este tempo, pois aí a partir das 11 da mañá, pois que as temperaturas xa son algo asimilables, pois xa cando empezan os traballos de asfaltado. Onte asfaltaron todo o que é a zona de pois, para que non me entenda a xente, a zona do Paulino, aquelas rúas, a que vai para o Barón de Soane, e hoxe, bueno, ao longo desta semana, pois continuarán con eses traballos para rematar na Uceira, que tamén hai ali unhas rúas que hai que asfaltar. Nestas mesmas zonas estáse rematando co cambio de luminarias a sistema LED, o que supón unha gran mellora da calidade de vida, pero tamén un aforro enerxético importante, sobre todo co incremento do prezo da luz. Por outra banda, a vicepresidencia da Xunta confirmou o apoio económico para a construción da nova nave de protección civil. Agora procederase en breve a adxudicación das obras para o seu comezo o máis axiña posible. Bueno, xa nos confirmou a Consellería de Presidencia, de Vicepresidencia do Goberno, o vicepresidente, que nos vai dar xa a subvención que solicitamos para axudarnos a facer a nave, e unha vez chegada esa documentación, pois procederemos á licitación dos traballos para remodelar esa nave xa existente.